Galicia docemente está ollando mar, tembales e montanas e terras pra labrar. Ten portos mariñeiros, cidades e labregos, cargados de traballos, cargados de trafego. Manuel María, o muiñeiro da palabra, o poeta comprometido e combatido, o que cantou a beleza e formosura da paisaxe e da xente, o poeta que nos fixo vibrar coas súas delicadas palabras de amor, coas súas rexas palabras de denuncia, coas súas verdadeiras palabras de xustiza e liberdade. Manuel María representa a conciencia popular e cultural de Galicia, o apego á terra, á súa xente e ás súas cousas, o compromiso inquebrantable co noso idioma. Manuel María Fernández Teixeiro, o poeta da Terra Chá, o poeta nacional de Galicia. Si buscas a Galicia, en ti tes que atopala. Eses nenos labregos de ollos quedos, como paso do miño polas chairas, teñen unha fundura que min queda. Ollos azúes como o cello craro dunha brente limpísimo de abril, ou dun azul de mar como das rías. Ollos mouros o mesmo que unha noite de choiva e vento no corazón do inverno, nos que non hai o brilo dunha estrela. Ollos verdes que lembran mesmamente a luz case sen vida das camelias. Ollos cor cinza, mortas borralleiras, que o lume da lericia non queimou. Ollos pardos en todos semellantes, os montes ermos, tristeiros, peneríos, nos que agroman apenas as carpazas. Non sei que de auga queda, de pozo escuro e insondável, teñen os nenos labregos de Galicia na lumieira cansa da súa ollada. Os nenos labregos son tristeiros, a súa infancia semella unha cárcere. Daralles tristura ollar a vida, sentirán dor ao ollar a terra, na súa alma pousarías a saudade. Como as verbas feridas, o coitelo dos beizos cada día. Escoita, irmão, as miñas verbas, vou che dicir tan só que teño a miña mão tendida aberta. Non é viva como mar. Que teño, irmão, maduro corazón, a guardar nelas verbas túas. Que a vida é moi fermosa, ainda que hai homes que teñen os beizos emborcados con verbas de falsía. Que morro día, si a su amor te abren nos a esperanza do mencer. O pobo é invencível, o pobo é o eterno, unha marea cambiante sempre igual, un outro mar que canta, chora, cala, berra e enfurécese. É inútil lutar contra o pobo, é inútil querer asoballalo, sempre rexurde renovado, limpo, virxe, inocente e incontível. O idioma é a vida, o coitelo da dor, o murmurio do vento.
tua palabra de amor, o idioma e o tempo, e a voz do sabor. Ese breve roncel que deixaremos nos. Sempre a rosa, sempre a forma, a cor, o recendo, a luz, a perfección da rosa. Prefiro a rosa vermella e amo a rosa branca, porque cando lle digo simplemente rosa, entre cerra os ollos, treme e ruborece. Seremos ninguém, o idioma e o amor, o latejo a verdade. A fonte da que agroma mais forte irmandade. Renunciar ao idioma é ser mudo a morrer. Precisamos a língua se queremos vencer. O idioma é a força que nos xungue sostén. Eu son Manuel María, labrego con algo de poeta, por iso gardo as albas no fondo dos meus ollos, e ando devagar o meu camiño, e pídolles as cousas a súa tenrura, e aos homes pídolles verdade. Non teño máis tarefa, son unha humilde folla que salaia na noite escura movida polo vento. Eu son Manuel María, un só, tan só, lonxano e feble.